Imos ver o básico para manexar Edu Blogs e crear diferentes composicións que poderá revisar o profesor. Ben, o primeiro que hai que ter moi claro para xestionar un blog son estas tres cuestións. A primeira é que nos permite publicar anotacións, artigos, posts que se organizan en orde, como vemos aquí no blog da aula, de maneira cronolóxica inversa. Pero tamén podemos, se queremos, crear páxinas que serían accesíveis desde o menú se as situamos aí. Para iso, teríamos que despois manexar o menú. En segundo lugar, por defecto, o sistema configura un tema visual, non? Xa nos dá así unha presentación, como temos neste caso. Pero nos podemos cambiar, se queremos. Nel vai aparecer un lateral, esta zona esquerda aquí, con elementos como as categorías, que son as palabras coas que clasificamos as publicacións, ou as etiquetas, como os hashtags, é dicir, palabras clave para tamén asignarlle a cada unha das publicacións. E un destes elementos, por defecto, é meta, que nos dá o acceso ao inicio de sesión, por exemplo, non? Aínda que tamén o temos na parte superior esquerda, non? Ben, entón, o que é máis importante, a terceira cuestión previa, é que non podemos confundir a parte exterior do blog, que é esta que vemos aquí, que ten as anotacións públicas, coa administración. E hai que saber ben pasar de unha a outra. Na administración configuraremos, editaremos. Na parte externa veremos o público e como queda visualmente, non? Estéticamente. Pois imos alá, desde o inicio. Para o acceso hai tres posibilidades. Podemos ir a EduBlogs e darlle a login para entrar. Esa é unha opción perfectamente válida. Poderíamos tamén, desde o blog do profesor ou da aula, acceder. Temos aquí arriba tamén a palabriña para premer, non? Pero o mellor é ir directamente desde a URL que te ofrece o profesor do teu propio blog, non? Entón, desde aí, damoslle a identificarnos, poríamos o nome do usuario que nos comunicou o profesor e a clave, non? Imos para dentro, iniciamos sesión, esperamos uns segundiños e veremos a administración, como é por dentro. Aí está. Vale, e o primeiro que xa percibimos é, primeiro, que hai bastantes elementos, non? No lateral, e que hai un panel desde onde podemos ver as publicacións últimas do blog da aula e as nosas propias tamén. Ben, como sair ao exterior e volver, para non confundirse. Esteamos aquí, xa, de inicio, no panel, ou esteamos editando un artigo, sempre podemos sair para ver como está quedando ou como temos nese momento o blog. Desde arriba, desde a barra superior, visitar o sitio, prememos, e xa nos vai aparecer o que xa estábamos vendo antes, pero con esa barra activada para facer diferentes xestións tamén. Entre elas, volver, ¿no?, ao panel. Prememos en panel, desde o exterior, e volvemos á administración.
Esa é a maneira de saltar dunha parte a outra e facerse consciente desa diferenza, non? Algunhas definicións básicas que é recomendable facer, aínda que non obrigatorias. Desde configuración, en xeral, podemos cambiar o nome do sitio, o subtítulo, non? A mínima descripción, que normalmente vai aparecer tamén, é o idioma, que, se non vos aparece por defecto en galego, deberíades escollelo aí, non? Tamén podemos poñer o formato da data que desexemos e logo guardamos os cambios. Esta é a configuración elemental e que sí deberíamos facer. No resto, mellor xa nin tocarlle, porque seguramente nos sirva tal como se define por defecto. En apariencia, se queremos, podemos cambiar o tema para o aspecto visual. Esperamos a que nos mostre eses diferentes temas e sempre podemos previsualizar, non? Para ver como quedaría. E se nos gusta, activalo e configuralo. Realizar os cambios que iramos, non? Desde esta parte esquerda. Se non nos interesa, pois pechamos e volvemos a onde estábamos. Iso é, polo tanto, máis formal e estético que outra cousa. A maiores, se nos queremos situar naquela barra lateral algún elemento a maiores, como poden ser estes que aparecen aquí, un calendario, un elemento de audio, un vídeo, que vai aparecer sempre pequerrecho, pero estará aí na portada, etc. Ou retirar algún dos que están, farémolo desde aquí, widgets. E os menús que comentábamos, que se queremos crear páxinas para cuestións máis estáticas e fixas, teríamos que, entón, compoñer un menú neste lugar, non? Dámoslle o nome ao menú, calquera nome, creámolo e imos engadindo as páxinas ou outras ligazóns que nos queiramos que aparezan aí. Xa digo, isto é, pode ser necesario, depende das opcións que se teñan, pero non é obrigatorio en absoluto para que funcione ben o sitio. Polo demais, é mellor non manexar, non fedellar no resto. Simplemente veremos que máis adiante, se queremos experimentar ou xa estamos familiarizados con este sistema que é WordPress, pois si podemos entón cambiar cousas. Pero están aí esas palabriñas, esas opcións, non nos molestan, non lles tocamos, e punto, vale? Non crees tampouco, por suposto, en ningún momento, unha conta de pago. Non fai falta e non ven a conto, claro. Ben, para publicar unha anotación, un artigo, aquí vemos co nome artigo, pero desde arriba, que tamén podemos premer nesa barra superior, pois aparece post. Para publicar un artigo, damoslle engadir un novo e veremos que hai que poñer un título necesariamente, vale? Pois nova contribución, por exemplo, que non sería adecuado, pero para que se vexa, non? E temos un editor bastante xeitoso con diferentes elementos, iconas que se interpretan de maneira
pois creo que rápida. Vou comentar dúas posibilidades. A primeira é se queremos introducir ligazóns. Como se fai? Pois habría que seleccionar a palabra, premer nesta icona, pegar aí unha URL que copiamos, non? Previamente. Podemos desde aquí decidir se se abre nunha nova ventá ou non. A verdade é que é recomendable. Actualizamos. Esa palabriña xa está activada de tal maneira que vai funcionar como elemento de ligazón con esa páxina, non? Neste caso, o dicionario da Real Academia Galega. Outra cuestión importante é engadir imaxes en xeral, elementos multimedia. Podemos subir as nosas propias imaxes, e a maneira máis sinxela de facelo, máis directa, non? E, nese caso, aínda que haxa unha limitación no peso, pois podemos tamén subir imaxes cunha certa, un certo tamaño, non? Pois seleccionamos a que queremos, se xa temos dentro, pois é simplemente clicar, ou senón, como vedes, acabo de subir unha nova, e inserímola no artigo. Logo podemos editala, facela máis pequena, máis grande, etc. Poñerlle mesmo unha ligazón á imaxe. Unha vez que teñamos escrita a composición, o artigo, é moi importante asignarlle unha categoría. Aquí só temos unha nosa propia específica. Se queremos engadir outras desde aquí, non? Sería, pois, por exemplo, ferramentas, non? Damos ya enter e directamente está engadida unha nova categoría. As etiquetas que clasifican, como dixemos, o que publicamos. E para certos temas visuais é fundamental que haxa unha imaxe destacada. Pode ser unha que teñamos no propio corpo ou pode ser outra. Entón, engadimos unha imaxe destacada para que a presentación sexa xeitosa, non? Previsualizamos, damoslle a vista previa e vemos o que escribimos. Aquí está a ligazón, aquí a imaxe, este a destacada, o título. E só podemos enviar para revisión, porque a publicación decide o profesor, neste caso, tal como temos o sistema. Vale? Ben, da mesma maneira, poderíamos entón crear páxinas. Se quixésemos, pois, compoñer outro tipo de contribucións. Que máis? Como reeditar, non? Se damos a todos os artigos, perdón, teñolle que dar a enviar para revisión para que agarde, que non o fixera. Por iso me advertía, non? Cando quería sair. Entón, se damos a todos os artigos, agora sí, vemos que temos un borrador e un pendente de revisión do profesor. Pois simplemente dándolle o título o editar, podemos facer os cambios que necesitemos, que queiramos, que nos indiquen. E logo teríamos sempre a man as diferentes versións para ver que se modificou, se é necesario, e mesmo para recuperar algunha versión anterior. Para ver os comentarios e contestar, temos un apartado específico de comentarios, pero non é necesario ir por aí. Recoméndase facelo da seguinte maneira. Ou ben desde o exterior do blog, vale? Se nos imos visitar o sitio, o exterior,
pois podemos percibir aquí que hai dous comentarios, non? Entón, prememos, podemos lernos e podemos deixar unha resposta aí, enviando. Esa é unha maneira bastante cómoda, se se sabe manexar, entón, ese paso do que é a administración á parte visible. Pero hai outra maneira máis cómoda, se cadra, é máis recomendada, que desde o panel de inicio da administración, se abrimos o que publicamos, neste caso sería esta anotación e deste alumno de prova, damos ya a ler máis e vemos que se abre aquí á dereita o espazo de comentarios con tamén a posibilidade de responder, engadir novos, etc. De unha maneira bastante clara e sinxela de manexar os comentarios, que pois é algo necesario totalmente porque o profesor vai nos deixar comentarios no que compoñamos. E de principio nada máis. Isto é o básico e suficiente para poder empezar a manexar o sitio. Veña, boas prácticas.